Ola, chámame Rocío, son de segundo e vou vos falar dos osos panda. Son mamíferos, da familia dos osos. Comen bambú nun 99%. O resto son ervas, bichos e pequenos mamíferos como ratos. Teñen as pupilas como as dos gatos, tamén as teñen verticais. Por eso na China chámanlle gran oso gato. Habitan nas montañas da China central. Cando nacen son moi pequenos. Chegan a pesar 90,8 gramos, cegos e cun cor branco cun tono rosado. Teñen 6 dedos nas patas dianteiras e 5 nas traseiras. Ese sexto dedo é para agarrar o bambú mellor. Os adultos poden chegar a pesar 120 kilos. Son de cor branca e negra. A súa pelaxe é espesa para soportar os fríos da montaña, pero non hibernan como os outros osos. Os osos panda están en perigo de extinción debido á súa maior parte da destrucción dos bosques de bambú e tamén por culpa dos cazadores furtivos. Na actualidade só quedan 3000 osos pandas en liberdade. Este oso panda era da miña nai cando era moi pequena. Regaloulle a súa irmá que ela xa era maior. Aquí neste moneco traen 3 crías, pero só poden ter 2 ou unha.